Hola, son Víctor Tilbe, actual presidente del colectivo en transición Calidad de Ocio Nocturno, que se dedica a divulgación en Loita contra a contaminación luminosa. E os estamos aquí en Matadoiro reunidos na primeira xuntanza galega sobre contaminación luminosa, en a que reunimos a diferentes asociacións de toda Galicia, un investigador de Portugal, para falar do tema da contaminación luminosa na nosa comunidade e no país veciño, e ponernos de acordo en accións a levar a cabo para concienciar a ciudadanía sobre este problema. Entón, bueno, agora pola mañana estivemos aquí un ratiño falando, as sensacións son moi boas, a xente está moi disposta a colaborar e a facer cousas en conxunto, co cal conseguiremos chegar a moita máis xente, e logo pola tarde seguirán falando xa con cousas máis concretas para xa quedar en actividades pechadas para facer no que resta de ano. Eximos facer a esta actividade aquí no Matadoiro porque sabemos que é un espazo que se está a recuperar para a cidade de Santiago de Compostela. Bueno, queríamos botar unha man no que nos estamos capacitados, entón decidimos facer aquí pois, para dar visibilidade a este espazo e a xente que está facendo un esforzo grande por recuperalo. O noso graíño de area.